Antes e despois do partido, os xogadores do Areas quixeron inmortalizar a súa presenza na Malata. A ilusión foi a que os mantivo con vida nun encontro no que o Racing de Ferrol lle bastaron 20 minutos de bo xogo para marcar 2 goles e encarrilar un partido que resultou cómodo pros de Luisito. Sergio Arias marcou o primeiro tras un centro do lateral Facal no minuto 6 e no 7 Céspedes entrou como quixo na área para facer o segundo. O equipo ferrolán estaba especialmente inspirado e con ganas de meterlle presión ao Cerceda. Co Racing os primeiros 20 minutos do Racing foron terribles. Imprimiu unha velocidade moi grande e non fomos capaces de aguantalos en esos minutos. O Cultural Areas prácticamente non inquedou a área local, pero o Racing perdoou varias oportunidades claras, algo que disgustou o seu técnico, que advertiu cara ao futuro. Este é un partido de playoff e ao final o acabas pasando mal, porque de poder gañar por unha goleada de escándalo acabas gañando 3-1 e tes que ir a fora a sufrir. No segundo tempo, con menor intensidade, os locais acadaron o 3-0 tras un contragolpe conducido por Marcos Álvarez e que rematou Felipe, pero a aprendizaxe da que falaba o técnico Luisito foi ver como o Areas, con 3 goles en contra, seguiu sendo rival digno e mesmo chegou marcar tras un saque de córner. Sombri fixo o 3-1 final. O Racing aínda reclamou un penalti a Pablo Rey no tempo engadido. Loita por aumentar a súa renda de goles para presionar máis a un líder Cerceda, o que agora ve máis preto. Hace 3 semanas a mí casi me pegan un tiro en la Malata y todo el mundo pensaba de que no estábamos ni para entrar entre los 4 primeros y ahora tampoco nadie puede pensar que estamos para ganar la Liga. Aquí vamos domingo a domingo.